O enfrontamento xudicial que manteñen Portos e a Confraría de Rianxo con respecto ao local do Club de Xubilados está moi próximo a resolverse. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende declarar deserto un recurso presentado pola Administración Autonómica para evitar o desaloxo deste local que pertence á Confraría. Unha boa nova para a súa directiva, xa que o mantemento das instalacións supón un custo anual de entre 6 e 8.000 euros, polo que non dubidarán en pedir danos e prexuizos. Si, houve unha sentencia, ora firme xa, o cal di que Portos de Galicia ten que desalojar aos jubilados desa zona. Nós presentamos un escrito dicindo que ejecute esa sentencia e incluso vamos a pedir daños e perjuicios dos últimos anos porque o estar aí os vellos que non pensa xente que os votamos por capricho, que a cofradía costalle de 6 a 8.000 euros cada ano. A espera de que se materialice o desaloxo que semella inminente, dende a Confraría xa barallan varios proxectos a acometer nas instalacións, entre eles unha depuradora ou un arquivo para a documentación. Aí pensado facer unha depuradora pequeniña, para o tema de guardarnos o que é o molusco cando baixa un precio, temos a intención de, ao mellor, incluso de un archivador que non temos, temos todo na outra oficinas vellas ali, hai moitos usos que se poden dar ese local que lle faría moito favor á cofradía. O patrón maior entende o malestar entre os xubilados que levan moitos anos facendo uso destas instalacións. Sen embargo, lembran que existe un local municipal no auditorio destinado a este colectivo. Poden saber incluso ser miña nai ou xente conocida, pero non se fai por maldad, faise polo ben económico que genera a cofradía e o Ayuntamiento tendo un local destinado para eles, o lógico é que non causen daños a outro sector, podendo estar en outro local perfectamente.